Ben queridos galegos e galegas do exterior, amigos e amigas, nestas datas tan especiais quero achegarme a vos para enviarvos un abrazo cheo de morriña e de agarismo desde a vosa terra, que sempre vos leva no corazón. Grazas por converter a Galicia nunha terra universal e ser gardiáns da nosa cultura e das nosas tradicións en todos e cada un dos recunchos do mundo nos que vos atopades. O voso espírito galego mantivo e mantén vivas as ligazóns que nos unen como a familia que somos. Eu pudeno comprobar nos meus primeiros meses como conselleiro de Migración nas viaxes que fixen a Argentina, a Uruguai, a Suiza ou a Liechtenstein, ou nas visitas aos centros galegos espallados por España, como en Euskadi, en Asturias, en Madrid ou en Castela e León. Tamén nos emocionantes momentos que compartín cos maiores que tiveron a oportunidade de volver neste 2024 a terra que un día deixaron, ou os mozos e mozas que coñeceron por primeira vez o lugar de nacemento dos seus devanceiros. Hoxe, quero lembrarvos unha vez máis que estamos ao voso carón. A terra onde nacemos é tamén a nosa nai, decía a nosa ben querida Rosalía de Castro. E como nai, Galicia sempre será para todos ese fogar que nunca esquece os seus, nin os seus fillos, os seus netos, os seus descendentes. Para aqueles que estades pensando en regresar, agárdavos unha Galicia chea de oportunidades e disposta a recibir o voso talento, a vosa experiencia e a vosa paixón por seguir construindo xuntos. E para os que sigades lonxe, seguiremos mantendo e reforzando as pontes que nos conectan. Que o vindeiro 2025 vos traia saúde, amor e momentos para reencontrarnos, xa sexa aquí ou alá onde esteades, porque o importante é que sempre seguimos sendo unha comunidade que nunca perdeu e nunca perderá os seus vínculos. Vos desexo un moi bo Nadal e un próspero Ano Novo.